Carme vive en Rois, comarca do Sar. É enxeñeira de formación e labrega de corazón. O que ela recolleu dos seus maiores compárteo agora nas aulas da universidade. Cando non está na horta, está coa rapazada da súa aldea poñéndolles películas. Carme é a nosa mestra en recuperar saberes. Ola de novo. Aquí estamos outra vez en Polo Rejo, na Universidade do Campo. Hoxe temos a horta a tope de produtos. Hai unha chea de cousas para comer. Pero claro, temos que pensar tamén é que vai pasar no inverno. O sea que temos que preocuparnos de algo máis que de colleitar. Temos que facer os semilleiros. Os semilleiros neste caso das coles, concretamente de brécol. Así que toca debullar e tomade nota porque nos va a facer falta 4 cousiñas básicas. Veña. Para facer un sementeiro de coles de inverno imos precisar 4 cousiñas, efectivamente. Sementes de coles de inverno, unhas bandexas, un pulverizador e terra de sementeiros. Carme, cando queiras. Imos al alojo a facer o noso semilleiro de coles. Antes de nada, o que tedes que sempre asegurarvos é de que a semente este alograda, que é que estea sequiña, é dicir, que xa vala efectivamente para sementar para que despois naza. Por eso temos que comprobar que abra ben só con darlle así ca man ou con pisala, que realmente é como imos a debullala, para que lle saian todas as neviñas de dentro e para que poidamos empregala para facer ali o semilleiro. Temos que pisala ben toda para aproveitala ao máximo posible e tede en conta de facelo nunha eira que teñades ou ben de pedra ou ben de cemento, ben nun sitio no que despois poidades recollelo simplemente cunha vasoira e un recolledor. Neviña debullada, hai que sementala. Aproveitamos para sacarlle un pouquiño así as cornechas estas últimas que nos quedan, para limpala ben limpiña. E, antes de nada, temos que poñer a terra nestas bandexas. Estas bandexas son bandexas de macetas, que lle chamamos. Tamén lle chaman por aí bandexas de alveolos. E é moi importante que a bandexa que escollamos que sea unha bandexa que ten determinada profundidade, porque estamos sementando coles. Se fóramos sementar outras plantas que teñen a raíz ou máis pequechiña ou máis grande, a profundidade da maceta tería que ser diferente. Pero para as coles é este tipo. Agora, toca que primeiro esmiucemos ben a terriña. Que terra? Pois terra de semilleiros. Podedes collelo ou ben no voso composteiro, pero tedes que peneirala para que quede moi finiña, ou, eu neste caso collín terra comprada de sustrato para semilleiros, que é moi importante que sexa ben negriña, vale? Porque iso quer dicir que ten moita materia orgánica, que é o que vai a alimentar as nosas plantiñas desde que xerminan, desde ese momento. Cando estamos enchendo o semilleiro, é ben importante que a terriña quede ben apretada, para que despois as sementes, cando vayan a nacer, estén ben en contacto coa terra. E despois, inda por riba, lle poñeremos unha capiña máis. Apretamos un pouquiño a terra en cada unha das macetiñas para controlar que quede a maceta ben cheiña. Hai xente que o que fai é poñer unhas bandexas en riba doutras e xa van facendo presión. A min gústame facelo cos dedos, porque así controlo a presión que fago e que queden todos os buratos igual de cheos, e ademais fagolle unha camiña aí á semente para que quede ben mullida aí. Sementar, sementarei, loquiño de clarear, en tanto no pobo medre, un meniño, un bello e un cantar. Alá como decían os amigos e amigas de Fuxan os Ventos. Toca poñeremos cantas sementes.
Eu poño normalmente 2, 3. Para que? Pois para asegurar que se nacen todas raréanse e se non nacen todas, pois sempre teño cada unha das macetiñas con algunha semente. Polo tanto, como estas son sementes que se collen moi ben coa punta dos dedos, sementámola 1, 2, 3 en cada unha das macetiñas. E ala está, a encher toda a maceta. Temos que tapar a semente de maneira que nos quede só cuberta na máis, vale? E agora sí que é importante non presionala, é dicir, non atuñar a terra, pois porque se non vai quedar aí demasiado apretada e non dá salido, vale? Pasámoslle por riba un achandador. Que nos queda? Darlle auga. Que necesitan as plantiñas? Auga e sol. E terra que xa lle puxemos. Por lo tanto, a regar. Con que regamos? Pois mirade, podemos regar con ou ben auga normal das nosas casas, ou ben sería excelente regar con purín de ortiga. Esa xa sei que é outra lección, pero cando as plantiñas empecen a nacer, vai ser o mellor fertilizante que lle poidamos botar, vale? Importante, temos que regar ata que as plantiñas non nacen, non xermolan, con chuvia moi finiña, como se estuvera chovendo miudiño. Pois porque senón poden nos saltar as sementes e lle poñemos un chorro gordo de auga fora da propia terra. Así que veña, a sementar no verán para teremos nabos e coles, manxar ben barato e dos millores. Ata outra. Sí, Carme, a ver se nos nacen primeiro. Repasemos. Primeiro hai que mallar a semente cos pés. Despois, temos que coller a semente mallada e limpala, quitarlle as cornellas. A continuación, hai que esmigallar ben a terra especial para sementeiros. Enchemos de terra a bandexa e apertamos cos dedos cada sementeiro para controlar a presión. Sementamos con cuidado, tapámola con terra, alisamos ben pola parte superior coa man, regamos co pulverizador como se fose chuvia, nunca con mangueira, e en máis ou menos un mes xa valen para transplantar na terra.